días, son Consuelo, a de teño unha horta en San Sadurniño. Teño que dicilo primeiro que despois non me acordo. Vou vos enseñar como se fai unha rastra de maínzo, de millo ou do como lle chamen nos demais sitios, que todo o mundo lle chama de distinta forma. Pero vadesme entender porque ben o vedo. Aquí hai un cordón colgado e é doble, ten que ser doble, para facer unha argolla na punta, ou unha argola, nosotros dicimos unha argola. Entonces, este faiselle aquí un nudo ou non, depende, faiselle así. Entonces, para que non se suba nin se baixe, facemos así, unha doblez para arriba. Vedes? Ese aberto. E doblase así, enteiro para arriba. Entonces quedan dous furados. Neses dous furados doblase e faise un solo. Por este un solo métese unha espiga ou dúas ou tres xuntas, porque vale o mismo. Eu vou meter unha e despois meto outra e así. E agora meto outra. Oi. Quero escapar do furado. Vou nos agarrar xuntas así. Baixo a cola hasta a beira. E apreto así, o cordón. Agora xa apreta ele solo, hai que apretar fuerte. Sí. Aí, non me quedaron ben niveladas, pero da igual, que non é pa un exposición. Aí vai. Agora vou seguir a rastra para arriba. Poñense así as follas e métense sempre por debaixo da espiga, así. Porque con todas as espigas, o co peso, xa aguanta que non caia. E despois, para disimularse se quere, métese allí a folla por baixo das outras. Agora vou seguir así. Por debaixo e para ali. Agora aquí, que é onde me cabe esta. Por debaixo e para ali. Aquí, agora, depende todo como a faja cada un. Se queres seguir para arriba con poucas espigas, vale. Se a queres facer máis gorda e poñeles máis mestas, tamén vale. Cada un vai na facer como poida ou como queira. Isto tamén vale para facer arrastres de cebolas, de allos, senón que esta vai quedar aquí fija hasta que lle collamos as espigas. E os allos e as cebolas, se non as queres deixar nun sitio fijo, telas que colgar noutro sitio, facela e despois cambialas. Porque coas cebolas malos será que non poida, con isto non se pode. Así. E vamos acabando estas espigas para enseñarvos, xa van chegando, vedes, como van quedando. Así. E así. E por agora creo que xa aprendestes. Se non aprendestes, mandadesme unha mensaxe que vos volvo a enseñar. Vale, moitos bicos, esta outro día, que vos enseñarei máis cousas se é que me acordo ou chego logo. Ala, chao.